Golpe os que prenden lume. A Garda Civil detivo un veciño de Teixeiro como presunto autor de 11 incendios forestais. Os lumes rexistráronse entre xullo e outubro deste ano na área protexida da Reserva da Biosfera das Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo. O detido foi posto a disposición do xulgado de instrucción número 1 de Betanzos, que decretou o seu ingreso no cárcere. Xa cando se trata de intencionalidade, o castigo teno que haber e ademais incluso eu diría que se debe de endurecer. Ningún paso atrás perseguindo aos incendiarios. E hoxe a terra tremeu en Galicia. Repente sinto estalar como se foran cristales. E desto un golpe así, bum, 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 bum. Notei un ruido moi fuerte, eu creín que era un trueno, pero retemblou toda a casa e as ventanas tamén. Ocorreu na comarca do Deza a primeira hora da mañá, sobre as 9:30. Foi un terremoto de magnitude 3,3 con epicentro entre Silleda e Lalín. O sismo deixouse sentir en varias localidades próximas. As reformas continúan aumentando o tempo de espera. A día de hoxe hai empresas que xa tardan meses en presentar un presuposto e o prazo de execución pode chegar o ano. As causas, os prezos dos materiais e, sobre todo, a falta de man de obra cualificada. Nuns minutos dámoslles máis detalles. Distintas institucións asinaron este mediodía a declaración de Bande, un compromiso co uso do galego nos camposantos e actos fúnebres. Pretenden impulsar o uso da lingua galega nun espazo onde ten unha escasa presenza. Geográficamente expandido por todas as parroquias de Galicia. A Garda Civil detivo un veciño de Teixeiro como presunto autor de 11 delitos de incendio forestal. Os lumes producíronse entre o 30 de xullo e o 18 de outubro nas localidades coruñesas de Ozacesuras, Coirós e Aranga. Quedaron calcinadas case 11 hectáreas na área protexida da Reserva da Biosfera das Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo. A investigación, realizada no marco da Operación Torunda, iniciouse tralo incendio registrado en Ozacesuras. Despois deste, producíronse outros 10 lumes de pequenas dimensións grazas ao traballo dos servizos de extinción. A Garda Civil mantén a operación aberta ante a sospeita de que o detido participara noutros 10 delitos de incendio forestal ocorridos o verán pasado. A conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, Ángeles Vázquez, agradeceu o traballo realizado polas forzas e corpos de seguridade na loita contra os incendiarios e abogou por un enderecemento das penas. Xa cando se trata de intencionalidade, o castigo teno que haber e ademais incluso eu diría que se debe de endurecer. E debese de endurecer porque non é ningunha broma un incendio, podémolo comprobar este verán, pero non é a primeira vez que isto acontece. Un incendio pode comenzar nunha parroquia e levarse por diante varios municipios. A Policía Nacional continúa investigando o acoitelamento dun home de 56 anos na antiga estación de autobuses de Vigo. A primeira hora desta mañá pasou a disposición xudicial. Sabemos xa, Andrea Otero, que decretou o xuíz? Sí, pois efectivamente a última hora que temos sobre este caso é que a maxistrada deste xulgado de Vigo decretou prisión comunicada e sen fianza para esta muller detida polo homicidio deste home na pasada tarde do xoves na antiga estación de Vigo. Este home de 56 anos e de Vigo apareceu morto rodeado de sangue con diversas coiteladas por todo o corpo e esta muller sería a súa parella. Ambos os dous residían nesta antiga estación de autobuses da cidade de Vigo, abandonada e frecuentada por persoas sen teito, como é o caso do falecido e tamén da muller detida. Grazas, Andrea. En Sevilla, un policía está en estado crítico tras recibir un disparo nunha operación contra o narcotráfico. O dispositivo policial realizábase nunha nave de Isla Maior, en Sevilla, onde o Grupo Especial pro Crime Organizado, Greco, facía unha vixilancia. Cando os axentes intentaban entrar no local onde sospeitaban que se guardaba droga, os narcotraficantes dispararon contra os axentes e atrincheiráronse na instalación. O axente ferido de gravidade foi recibido a tiros cando intentaba acceder ao recinto onde se supoñía que estaban os sospeitosos. Un amplo dispositivo policial con apoio aéreo mantense nesa zona.
O actual peche do goberno de Trump, o máis longo na historia dos Estados Unidos, afectalle de xeito especial o tráfico aéreo, con case 6.000 voos prexudicados con atrasos e cancelacións. O recorte da capacidade dos aeroportos estadounidenses pola falta de controladores xe obrigou a cancelar máis de 1.700 voos en 48 horas. O horizonte é reducir as operacións a próxima semana nun 10% en 40 dos aeroportos principais do país, ante a falta de fondos federais. Centros neurálxicos como Atlanta, Dallas ou Denver están afectados, pero as liñas aéreas non prevén dificultades nos voos internacionais. Os controladores levan un mes sen cobrar. Esta mañá parou a actividade na fábrica de Ence en Pontevedra. É o primeiro dos 12 días de folga anunciados polos traballadores. A factoría pretende eliminar 39 postos de traballo dos 282 cos que conta actualmente. Malia que non se produciron incidentes, estableceuse un amplo dispositivo policial dende as 6 da mañá. O comité de empresa informou que o 100% do cadro de persoal da fábrica apoiou o paro convocado. Únicamente están operando os servizos mínimos establecidos. Aquí en Galicia segue o debate sobre a transferencia da P9 e a súa gratuidade. O deputado popular Celso Delgado pide ao goberno de Sánchez que deixe de boicotear o traspaso. Quere saber se o goberno reiterará as 8 emendas presentadas polos socialistas ao último texto legislativo, o cuarto. Pasaron xa 6 anos dende o primeiro intento. Moito tempo, din os populares, porque a transferencia é prioritaria para o desenvolvemento e para unha conectividade mellor de Galicia. Exiximos ao Partido Socialista, ao goberno de Pedro Sánchez, que respete a vontade unánime do Parlamento de Galicia e que retire as emendas. Os galegos queremos unha autoestrada AP9 galega e libre de peaxes. O líder dos socialistas galegos falou hoxe das emendas do seu partido, os orzamentos da Xunta. Besteiro reivindicou unhas contas alternativas nas que sexa prioridade a vivenda pública de calidade e a sanidade. Nós propoñemos abrir unha xanela de esperanza. As nosas emendas amosan que outra política económica é posible coa condonación da débeda e con un sistema fiscal máis xusto, onde quen ten máis aporte máis. Galicia podería contar con preto de 1.000 millóns de euros adicionais e sabemos a que destinalos. A voceira nacional do BNG, Ana Pontón, reclama o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galicia. Así volveu pedir hoxe a líder nacionalista na apertura do Simposio Castelao, organizado pola Fundación Galiza Sempre e o BNG. Reivindicou o legado político de Castelao e a súa defensa da lingua galega. Seguiremos poñendo a Castelao no primeiro plano, no que merece como figura irrepetible, un político intachável, un artista brillante, un escritor xenial, un pensador rigoroso, un promotor de proxectos colectivos. Co paso dos anos queremos ou toca reformar a casa. O problema é que dende hai 5 anos reformar volveuse un crevacabezas para todos. Os tempos de espera e os prezos aumentaron sen control. Para unha vivenda dun 70 metros cadrados, se a reforma é integral e precisa de permisos para tirar tabiques, por exemplo, as licenzas na nosa comunidade tardan máis de 12 meses. Despois pedimos un presuposto, algo que antes tiñamos en 15 días, agora tarda meses, e con posibles cambios polos prezos dos materiais. E o tempo de execución, que nas chapuzas a espera pode ser de meses, pero sobre todo nas renovacións grandes é de entre 6 meses ou ata un ano, cun prezo que agora mesmo rolda os 700-900 euros por metro cadrado. E, sobre todo, nestas demoras ten moito que ver a falta de man de obra nun sector que cada vez conta con menos remuda xeracional. Iria Soengas. Si facer unha obra nova ou unha reforma na casa pode demorar meses e non porque se compliquen os traballos. Xa custa que as empresas fagan un presuposto e moito máis aínda que comecen as obras. As constructoras non dan feito pola falta de profesionais cualificados. Calculan que en Galicia serían necesarios uns 4.000 traballadores e máis aínda a medio prazo ante a previsión de que se xubilen máis de 10.000 traballadores nos próximos 10 anos. Esta situación leva aos empresarios a tomar novas estrategias como a implantación de quendas dobres ou de fin de semana para axilizar o remate das obras. Os traballadores poden optar por horarios ampliados con incentivos económicos. Pois chega un momento que o tempo non nos acompaña, tes que ir traballando por dentro, tes que ir cambiando a xente por outros sitios, entonces despois moitas veces os espazos que temos programados, pois por causa do tempo dos materiais non nos dá chegado e témonos que organizar facendo turnos dobles ou moitas veces traballando sábados e domingos.
Deste xeito poden axilizar as obras que lles contratan e competir con vantaxe fronte a outras empresas lastradas pola falta de profesionais. E se non intentas cumprir os prazos, a xente xenéralle moita desconfianza. Entonces, agora a xente de valorar, no noso caso, o que valora é as fechas de entrega, as datas de entrega, e se en algún caso non se chegase, sempre temos unhas cláusulas onde se lle indemniza ao cliente. Ademais das quendas, algunhas constructoras amplían a formación para contar con profesionais polivalentes. Entonces sí que se invirte moito tempo e diñeiro en formación a xente para outras cousas, sabes? Para aportar máis, para fazer outro tipo de remates. A escaseza de traballadores cualificados en todos os oficios do ramo da construción e das reformas está a atrasar moitas obras privadas e afecta tamén a contratacións públicas. Dende o sector apuntan a necesidade de atraer os máis novos á formación nestes oficios e tamén as mulleres, que agora só representan un 11% do total dos cadros de persoal. Igual que ocorre no resto de España, o mercado do alugueiro en Galicia mantén un desequilibrio entre a oferta e a demanda que dispara os prezos e complica a busca de vivenda. Este ano, o prezo dun piso en alugueiro na nosa comunidade subiu máis dun 7% de media. A escasa oferta e a alta demanda manteñen tensionado o mercado do alugueiro en Galicia. Atopar vivenda complicouse. Alugar antiguamente era máis sinxelo, a xente elegía a zona, nos pedía, quero un piso para alugar en tal sitio, en tal zona, tanto de precio. A día de hoy buscan unha vivenda e puntos. Nesta inmobiliaria de Vigo acumulan solicitudes e normalmente xa non chegan a publicitar os pisos que lles entran. Pusemos un anuncio en horario laboral, pusémolo ás 10:30 da mañán, a menos 25 tiñamos o piso con 14 personas que nos habían escrito a través de portales inmobiliarios e o teléfono empezou a sonar como se isto fora un concurso da televisión. A falta de vivenda dispara os prezos. Segundo datos do Observatorio da Vivenda de Galicia, os alugueiros subiron de media un 7,4% respecto do ano pasado. A cidade máis cara é a Coruña, seguida de Vigo, que chegou a máximos históricos. Un estudio xa difícil, moi complicado, encontrado por debaixo dos 500 euros. Se nos vamos a un dormitorio, está por riba dos 600 xa normalmente. Dos dormitorios 650, 750, 850, tres dormitorios xa de 900 para arriba. Pablo Campos lamenta que non saian máis pisos en alugueiro polo temor dos propietarios a impagos e ocupacións. Son casos puntuais, o sea, a realidade, eu sempre defendo moito tamén o inquilino, é que o 90% dos inquilinos non dan ningún problema. Conta tamén que ás veces os propietarios están dispostos a alugar a un perfil concreto de inquilinos e poñen requisitos como que sexan funcionarios e que estean casados. Creo que estamos chegando a límites que non se poden sobrepasar. Hai unha cuestión de ética que debemos mantener. Hoxe en día é frecuente establecer un seguro de alugueiro que ten que pagar o propietario para seguir percibindo a renda mentre se inicia un proceso de negociación ou de desafiuzamento en caso de que o inquilino non pague. A Unión Europea prepara un novo imposto sobre o CO2 que podería encarecer a gasolina e o gasóleo ata os 2 euros por litro. Bruxelas prevé aplicar esta medida en 2027, o que terá un forte impacto no petróleo e no peto dos consumidores. Imos ata a capital comunitaria, María Calvo. Sí, a Unión Europea prepara o chamado sistema ETS2, polo que a partir do 2027 os distribuidores de combustibles deberán pagar por cada tonelada de CO2 emitida, un custo que se trasladará previsiblemente ao prezo final, cun incremento do 25 ao 30% que podería deixar a gasolina e o diésel ao redor dos 2 euros o litro. Para os condutores, isto suporá un gasto medio extra de 207 euros ao ano nos coches de gasolina e 188 euros nos de diésel. A Comisión Europea busca con esta medida acelerar a transición ecolóxica cun maior uso do vehículo eléctrico e aínda que non se considera un imposto directo, na práctica impactará de cheo no peto de todos aqueles que dependen do coche para o seu día a día. Grazas, María. A Xunta destinará un total de 3,7 millóns de euros o próximo ano para apoiar os concellos no impulso de proxectos para a recollida separada dos chamados biorresiduos, é dicir, a parte orgánica do lixo doméstico e para a formación e sensibilización da poboación na correcta xestión destes refugallos. Así o destacou esta mañá en Lalín a conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático Ángeles Vázquez, que visitou o municipio pontevedrés por ser un dos 105 concellos que resultaron beneficiarios este ano destas axudas. O Concello de Lalín acaba de poñer en marcha a campaña Eu son do Marrón.
A xente ten que concienciarse de que, por un lado, o Concello aforra cartos, por outro lado, estamos cumprindo os obxectivos que nos marca a Unión Europea e, sin dúbida, despois está o cuidado da nosa saúde, e ese cuidado da saúde supón un cuidado do medio ambiente. A actualidade política ven determinada pola aposta de Pedro Sánchez para esgotar a legislatura malia a desconexión dos socios parlamentarios de Junts. Na formación de Puigdemont inciden hoxe en que a decisión é firme. Sumar convídaos a rectificar e dende o Partido Popular din que se achega a fin do goberno de Sánchez. O final do apoio parlamentario de Junts non significa fin da legislatura. Esa é a mensaxe que deixaba onte Pedro Sánchez. Desde o partido de Puigdemont sinalaban esta mañá que a presión política debe centrarse en quen non cumpre políticamente en alusión ao goberno e que Sánchez debe explicar como pensa tirar cara adiante. Lo que podemos seguir logrando. E desde Sumar, a outra parte do Executivo, ofrecenlle a Junts volver aos pactos. Yo quiero hacer una invitación a Junts per Catalunya, desde la mano tendida que siempre van a encontrar por parte del Gobierno de España, a serle útil a Cataluña y no serle útil a PP y Vox. Mentres, a estrategia do Partido Popular pasa por intensificar a axenda legislativa, é dicir, por presentar proxectos de lei no Congreso que poidan recibir o apoio de Junts sobre fiscalidade, vivenda, ocupación ou inmigración. Desde o PP sinalan que o cambio está cada vez máis cerca e que o PSOE acabará afogado pola corrupción. Más pronto que tarde, la Guardia Civil descubrirá todo lo que han hecho, todo lo que han robado y todo el peso de la ley caerá sobre ellos. No habrá indultos, no habrá amnistías para los chorizos del clan de las chistorras. En este contexto, fontes oficiosas próximas a Moncloa sinalan que o Goberno tratará de presentar uns presupostos xerais pro ano vindeiro con considerables investimentos en Cataluña. O obxectivo é que a Junts lle resulte custoso políticamente amosarse en contra. Esta mañá, algúns veciños de Silleda e localidades próximas sentiron tremer a terra. Rexistrouse un sismo de magnitude 3,3 co epicentro nesa vila pontevedresa. Xoel Rodríguez. Sí, David, segundo os datos registrados polo Instituto Xeográfico Nacional, ese tremor registrábase contra as 9:29 desta mañá cunha profundidade duns 5 km dende este punto, dende este lugar de Prado, no concello de Lalín, e cunha magnitude de 3,3 na escala de Richter. Este terremoto non provocou danos persoais nin tampouco materiais, pero sí se percibiu en distintos puntos desta comarca do Deza e mesmo noutros concellos, como por exemplo na Estrada. Hai que lembrar que Galicia é un territorio cunha actividade relativamente moderada en canto a este tipo de sismos, a maioría deles, como a deste caso, tamén de intensidade baixa. O Instituto Xeográfico Nacional rexistrou o sismo de magnitude 3,3 no límite entre os concellos pontevedreses de Silleda e Lalín, a 5 km de profundidade, e é nesa zona, a un lado e outro do río Deza, nas parroquias de Prado e de Siador, onde atopamos algunhas das persoas que sentiron este tremor de terra. Eu estaba preparando a plancha da cociña e de repente sinto estalar como foran cristales. E desto un golpe así, bum, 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 bum. Pero a casa, como temblar, non temblou. Non foi como de outros temblores que veñen fuertes. Nin lle tocou unhas portas, nin os cristales, nin nada. Pero o estampido foi como se romperan cristales. E de repente, nada máis. Eu xa quedei como un huevo choco. Notei un ruido moi fuerte, eu creín que era un trueno, pero retemblou toda a casa e as ventanas tamén. Por iso me pareceu raro que fora un trueno, porque despois xa non sentí máis nada. Vivo en Silleda no pueblo, vivo nun quinto e non sentí nada, nada de nada. Estaba desperta, estaba na casa. Foi contra as 9:30 da mañá e din que durou uns poucos segundos. Na base dos bombeiros de Silleda tampouco sentiron o sismo, nin teñen constancia de que causase danos. Outra vez que fai bastante, pois ao mellor como 20 e pico de anos ou así, tamén houbera un moi fuerte, pero aquel fora moi fuerte. Que retemblara toda a casa e todos eses días sí que tuve medo. Pero hoxe non. Veciños de Vila de Cruces, Vedra e a Estrada tamén informaron de que notaran o tremor. A pesca do salmón estará prohibida a próxima temporada en Galicia. Acordouno o Consello Galego de Pesca Continental e fixo porque a especie comeza xa a escasear nos ríos. Os pescadores levaban anos notando a escaseza de salmón nos ríos galegos. Na campaña do ano pasado apenas se pescaron uns poucos exemplares.
Moi poucas, no eu creo que só se pillaron 2, e foi os 2 na parte galega. No Miño creo que non se pillou ningún, no Ulla tampouco, o Lérez está vedado, o Masma creo que non, ahora non recordo exactamente, pero foi o único onde se dou algunha captura. O descenso continuado das poboacións fixo que o salmón estea en perigo de desaparición. Ante este problema, a Consellería de Medio Ambiente decidiu vedar a pesca desta especie en todos os ríos galegos durante a próxima temporada. Desde a Federación Galega de Pesca din que a veda era necesaria. Agardan que dea resultados, aínda que dubidan que prohibir a pesca durante unha soa campaña sexa suficiente para recuperar a especie. Valorámosla moi positivamente. Ademais, agradecemos tamén a valentía da nosa administración en tomar esta medida, porque xa sabemos o impopular que é propoñer vedas. Un aniño, pois, o mellor é algo testimonial, pero, bueno, esperemos que se note un pouquiño o beneficio desta pequena parada e que, o mellor, se vesa que pode ser útil para protexer esta especie. A prohibición de pescar salmón é a principal novidade da temporada de pesca que comezará o 15 de marzo e rematará o 31 de xullo. Se foron ao supermercado, probablemente xa se cruzaron con algún dos miles de voluntarios que estes días fan posible a gran recollida organizada pola Federación Española de Bancos de Alimentos. O obxectivo é encher despensas e cubrir así as necesidades básicas das familias vulnerables. En España, ao redor de 12,5 millóns de persoas están en risco de pobreza ou de exclusión social. O Banco de Alimentos da provincia da Coruña atende arredor de 24.000 persoas. Nestes momentos, os andeis dos seus almacéns están prácticamente baleiros. Lo que no tenemos ya es stock, es que prácticamente está saliendo todo y ahora con la recogida y hacemos la clasificación, tardaremos mes y algo, pues estamos hablando de que si tenemos suerte podemos llegar a los 170.000 kilos. Agardan que a gran recollida permita reunir alimentos básicos abondos para cubrir as necesidades dos usuarios durante os próximos 5 meses. Necesitan, sobre todo, produtos envasados e precociñados, aceite e alimentos pros almorzos, como leite e cereais. En este período hai moita crise, moita necesidade, e todo o que poidamos axudar cada un, aínda que sea con 1 kilo de fariña, 1 kilo de arroz, o que sexa, pois todo contribúe para mellorar un pouco a súa situación. Mañana lo harán por nosotros, si nos hace falta. Nos gustaría, ¿no? Entonces hoy si tenemos, no sé, 2 duritos de sobra, que ya no hay mucho más, ayudar a la gente que no tiene. Ademais de doarmos alimentos, tamén podemos realizar unha achega económica na liña de caixas dos supermercados. Dámolo todo é o lema da gran recollida deste ano, unha iniciativa posible grazas ao labor altruísta dos voluntarios. Tú ves, pues igual que están viendo ellas, ¿no? Cómo se van llenando las bañeras, cómo se van llenando las cajas, la cara de los niños cuando te entregan una caja de leche simplemente, y te llevas esa satisfacción y la sensación de que has hecho algo por alguén. O obxectivo é chegar aos 10 millóns de kilos de alimentos. Máis de 11.000 establecementos de toda España participan nesta acción solidaria. Esta mañá comezaban en Santiago as xornadas atendendo a diversidade na aula, inauguradas polo conselleiro de Educación. Román Rodríguez destacou que a inclusión educativa das persoas que a precisan é un dos retos máis difíciles aos que se enfronta o sistema educativo. Salientou a necesidade de crear redes de colaboración entre as distintas entidades de atención á diversidade e os centros educativos que favorezan a inclusión do alumnado con necesidades especiais. Entre as accións desenvolvidas, destacou os ciclos de FP adaptados que axudan á súa integración laboral. Creo que é tremendamente importante poder facer tamén e dotar aos alumnos con necesidades educativas especiales de competencias ou destrezas profesionais que lle posibiliten despois integrarse na perspectiva laboral e desenvolver pois unha vida o máis plena posible. Distintas institucións asinaron este mediodía a declaración de Bande, un compromiso co uso do galego nos camposantos e actos fúnebres. No acto participaron dende alcaldes da zona e cargos da Xunta e da Deputación Provincial, ata representantes da Igrexa Católica e da Evanxelista, moi estendida na Baixa Limia. Entre todos, pretenden impulsar o uso da nosa lingua nun espazo onde ten unha presenza moi escasa.
quen poderán tirarte dende o cume do outeiro tanta compa de bandes. O último poema que escribiu Celso Emilio Ferreiro, alá polo ano 1979, poucos meses antes de morrer, e dedicoulle ao meu pai. Unha placa en galego no panteón da súa familia é o xesto de compromiso do presidente do Parlamento galego coa nosa lingua. Meu pai foi un galeguista convencido, moi amigo de don Ramón Otero Pedrallo, de Celso Emilio Ferreiro, e non o dubidei. E ademais hasta agradezco que me hayan feito esa petición. A iniciativa de galeguizar os Camposantos é da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística, que levan máis de 20 anos traballando para que o galego perviva tamén despois da morte. Nós o que facemos é persistir na idea de celebrar actos desta índole que teñen un carácter eminentemente pedagóxico. Explicarlle a xente que é un contrasentido vivir en galego e morrer en castelán. O propio IMELGA, o Instituto de Medicina Legal de Galicia, sumouse a este compromiso para afondar na galeguización da medicina forense. Hai pequenas cuestións que, como poden ser, pois, sempre as codificacións internacionais de enfermidades que están traducidas ao catalán, sin embargo, o galego non. Os promotores da declaración de Bande animan a todos os alcaldes galegos a sumárense a este proxecto para dar exemplo. Para moitos, un dos días máis importantes da súa vida, casar, un día que tamén ten moitos custos, aínda que hai quen di que compensa. A media dun casamento en España rolda os 25.000 euros, sen contar nin lúa de mel, nin anel de compromiso. A grande parte dos cartos destínanse ao banquete, máis da metade do presuposto total. En Galicia, a media dos invitados rolda os 100, e como convidados somos os quintos máis caros do país, uns 224 euros. E un dos aspectos que máis custa atopar para a data foi o vestido da noiva, que de media rolda os 2.300 euros. Para os que teñan máis dúbidas, esta fin de semana en Vigo celebrase un evento que reúne nun mesmo espazo as últimas tendencias dos casoiros. Xoan Pereira. Si hoxe en día organizar unha boda é case como producir unha película. Interveñen unha morea de actores e profesionais para facer dese día un momento inesquecible. Neste salón os noivos poden atopar de todo, dende as xoias e os traxes clásicos ata a animación para antes e despois, con curiosidades como a dos tatuaxes ou un servizo que é cada vez máis demandado, o coidado das mascotas como a un convidado máis do evento, un sector que ofrece cada vez máis diversidade e oportunidades de negocio. Son tantos os elementos que hai que ter en conta para que todo saia ben o día da boda que compre ir preparando todo con moita antelación. Se hai que ir vendo pouco a pouco os restaurantes, os traxes, fotografía, DJs, luna de mel. Iso é o básico, aínda que neste salón tamén se ofrecen os complementos que fan todo máis divertido, como as tatuaxes cada vez máis de moda. Caritas, estrellas, alguna cosa más loca, pero bueno, son diseños preseleccionados para que la gente al día siguiente no se arrepienta. Ou as fotos espontáneas, como os selfies, pero feitos por profesionais. Estamos entretendo, levamos o noso atrezo, os nosos gorros, as nosas gafas para quitar as sonrisas e as fotos máis divertidas. A ver, un toro mecánico non va a haber, pero algo divertido tenemos que poner, eso sí. Cada vez máis os contraíntes pensan naqueles seres cos que conviven a diario e teñen dereito tamén a participar da festa. O levamos a perruquería para que vayan igual de relucientes co resto dos convidados e logo levámolos hasta o lugar do evento, pois para que estén no aperitivo cos convidados e coa parexa, non? Poden facer a entrega das alianzas tamén. Hai quen plantexa o evento como unha superproducción de cinema. Les gustaba el mundo de los caballos, entonces venían los novios en carruaje, cada uno en uno, acompañados de sus amigos vestidos, por ejemplo, de Mario Bros. E toda escena nupcial requiere un decorado ben adornado. Cada vez se decoran más estancias, desde techos de salones, de ceremonias exteriores, religiosas, fotocoles. Hoy en día las bodas andan más o menos entre los 80, 120 y ahí podremos andar entre 30.000 euros más o menos una boda. Un gasto importante que os protagonistas deben facer que pague a pena. Este mes cúmprense 25 anos da última vez que se realizou o sorteo dos quintos, polo que os mozos se incorporaban obrigatoriamente a facelo o servizo militar. Moitos aínda lembran como viviron esa noite previa e o que significou para as súas vidas.
O 28 de novembro do ano 2000 foi a última vez que o azar determinou a sorte dun 7.000 mozos galegos para cumprir co servizo militar obrigatorio. Pouco despois, publicábase o decreto que convertía a chamada mili en profesional e que remataba ca obrigatoriedade da mesma en toda a xeografía española e os desvelos da maioría dos mozos. Naquela época fai 40 anos, pois o que fuimos, pois nos xuntamos todos, nos fomos a tomar pois as cañas, as cervezas toda a noite e non dormimos esa noite. Foi un juerga, cada un despois sabíamos que íbamos ir para sitios diferentes de España. Me tocoume, pois, naquela época sempre había movimento de non querer facer o que era a mili. Este mes cúmprense 25 anos do derradeiro sorteo dos chamados quintos, os mozos que se incorporaban obrigatoriamente á remuda das Forzas Armadas durante alo menos 9 meses. Fun porque excedencia por estudios e demais. Era unha imposición do réxime dictatorial e os que tiñan que ir a mili iban, por desgracia, porque non había outra alternativa. Quebraba a vida profesional, quebraba a vida estudiante. Aquela era pequena, sí que me gustaba o tema da mili e todo iso, pero tiña un irmán en edade de ir ao servicio militar. Foi moi a disgusto. A profesionalización do exército voluntario deixou atrás todo tipo de experiencias. Para un supuxo unha oportunidade laboral e alfabetización. Para outro significou un atranco na súa vida académica e persoal. De feito, na última etapa, moitos dos mozos optaban pola prestación social sustitutoria ou polo aprazamento da súa incorporación a filas, sen esquecer o papel que xogou o movemento insumiso. Actualmente as Forzas Armadas contan cun modelo profesional de incorporación voluntaria baseado no compromiso e unha formación especializada. Os sorteos e os desvelos da véspera quedaron atrás hai 25 anos. Vimianzo acolle hoxe o seu encontro de palilleiras, que chega xa á súa 18ª edición. Reúne no pabillón da localidade máis de 600 palilleiras chegadas dende concellos das 4 provincias. A cita está organizada pola Asociación de Palilleiras As Nemanquiñas de Vimianzo, que levan 20 anos esforzándose moito para que este patrimonio non se perda. Agora mesmo fan un pequeno receso para poder participar nun xantar colectivo. As 4 abrirán ao público para seguir amosando o seu bo facer. Facer como unha lembranza desta artesanía para seguir, digamos, que siga viva entre nós. De feito, en toda Galicia está, porque nós temos aquí xente que ven de toda Galicia. Iso é noso importante, unir intereses e que a xente valore este traballo artesanal. Me encantan os encontros de palilleiras porque temos relacións con outras asociacións e ademais pois ves moitas labores de moita xente que traballa desde hai moitos anos. Seoane do Courel exalta o seu produto estrela, a castaña, nunha festa multitudinaria de interese turístico de Galicia. Unha cita gastronómica imprescindible no outono que chega tras unha colleita minguada pola meteoroloxía. Porén, veciños e visitantes degustan uns 700 kilos de castañas asadas. É tempo de magostos e o Courel arrecende a castañas. Vámonos metendo nos tambores, vaise facendo lume, primeiro vaise un lume un poquinho fuerte para que lle corte a piel, e despois vaise facendo un lume un pouco máis floxo para que cozan. A colleita deste ano vinse mermada pola seca e a calor. Tivemos que ir á zona máis alta do Courel a recoller a castaña, porque é onde menos calor fai e onde mellor produto houve. A sequía, que tuvemos moita sequía. Moita sequía, moita vespilla tamén que ainda temos. Nos ainda tuvemos. Non hai outras zonas de aquí, noutros pueblos de aquí, casi non hai ninguna. Ali na zona de Besuña ainda fixamos vendelas. Malia todo, o produto mantenga a calidade e o seu característico dulzor. Ten unha castaña moi dulce, moi dulce. A castaña amarela, lle chamamos amarela, que é bastante dulce. Centos de visitantes acoden á montaña lucense para gozar desta cita gastronómica. Comezou como un magosto entre amigos e agora xa é un referente de festa na nosa comunidade autónoma. Vimos de Lalín porque temos unha amiga aquí no Courel e vimos a festa da castaña e a disfrutar. Vimos de Vigo a facer unha excursión á festa da castaña. Veñen autocares de toda Galicia. Aquí, como estamos tocando coa provincia de León, veñen da provincia de León tamén. Recuperan ademais este ano a degustación do tradicional caldo de castañas do Courel, que tamén serve de base para tortas e bolachas. Pois a base é un prato tradicional de Courel que se chama calduda. Despois as bolachas tamén levan calduda. Unha festa de interese turístico de Galicia na que podemos degustar 700 kilos de castañas.
Esta noite volve a Televisión de Galicia o talent show do que todo o mundo fala, a Liga dos Cantantes Extraordinarios. Moi pronto descubriremos unha nova edición, pero para irmos abrindo boca, esta noite chega a Liga das Familias Extraordinarias. Os sábados na Televisión de Galicia teñen un nome. A Liga dos Cantantes Extraordinarios! Sabemos que non podedes agardar para coñecer os novos concursantes, pero calma, toca esperar un pouco. Con todo, traémosvos unha sorpresa. Volve a Liga das Familias Extraordinarias! Vive con nós esta noite cargada de emocións para os concursantes e os seus familiares. Eu quería preguntarche por que é tan importante a túa boa para ti. Sin chorar non podemos, hoxe hai que chorar e non pasa nada. Mais non lle perdas a pista ao programa. A nova temporada chega máis forte ca nunca. Os sábados, Escolla Galega. Vive a Liga das Familias Extraordinarias. Pois veña, pasan xa das 3 da tarde, momento perfecto para saber que teñen preparados os compañeiros da Hora Galega. Moi boas, María. Moi boas, pois hoxe na Hora Galega formaremos parte da gran recollida de alimentos. O obxectivo este ano é alcanzar 325 toneladas de alimentos recollidos, así que veremos como vai. E tamén falaremos da exposición ás redes dos nosos menores co Consello de Pais. Ollo porque se está a plantexar unha regulación legal a este respecto. Colleremos fío, dedal e máquina e aprendemos a coser ou reaprendemos, porque o de sempre volta a ser tendencia. Todo isto moitísimo máis a partir das 7:30 aquí na Hora Galega. E deixámolos ca sempre espectaculares imaxes que nos deixan concentracións do motor como a que protagonizan este sábado en Vigo os propietarios das clásicas Harley Davidson. A caravana con máis dunha vintena de motocicletas da marca estadounidense concentrouse ante o Casino de Vigo con algúns modelos especiais. Pola tarde, o grupo dunhas 60 persoas que participan na xornada, que inclúe a rifa dun modelo de Harley Davidson, saen cara ao Porriño para percorrer a comarca por estradas secundarias e chegar ata Mondariz Balneario. A ruta conclúe cun encontro dos participantes na Laxe, en Vigo, polo serán. Pois xa saben, a información continúa actualizada minuto a minuto na nosa páxina web en g24.gal.